Estamos. Boas tardes. Gracias por vir ao pleno ordinario do Concello de Illa de Arousa. Concelleiro non escrito, ocupe o seu lugar. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do 9 de xaneiro do 2026. Primeiro punto do orde do día é a aprobación das actas, das tres actas das sesións anteriores. Partido Popular. Dámonos por enterado. Bloque Nacionalista Galego. Dámonos por enterados. Concelleiro non escrito. Sí, xa sei. Doume por enterado. Hai un error na última sesión do pleno do 11 de diciembre, no que pon na Comisión Informativa de Economía, Facenda Especial de Contas. Non ten que poñer, non é esa comisión, sino que é a Comisión de Asuntos do Pleno. Vale, continuamos co segundo punto da orde do día, dación en conta de decretos e resolucións de alcaldía. Partido Popular. Dámonos por enterados. Bloque Nacionalista Galego. Concelleiro non escrito. Doume por enterado. Terceiro punto da orde do día, dación de conta da aprobación de convenios de colaboración. Partido Popular. Dámonos por enterados. Bloque Nacionalista Galego. Dámonos por enterados. Concelleiro non escrito. Doume por enterado. Punto número 4, dación de conta de acordos aprobados por delegación do Pleno. Partido Popular. Dación de conta dos acordos aprobados. Dámonos por enterado. Bloque Nacionalista Galego. Dámonos por enterados. Concelleiro non escrito. Doume por enterado. Continuamos co punto número 5, expediente 2085/2025, toma de posesión da concelleira eleta dona Lidia Barreiro Felpedo. Pode vir hacia aquí. O 24 de novembro de 2025 entregouse a dona Lidia Barreiro Felpeto a súa credencial como concelleira. Se lle informou da súa obriga de formalización ante a Secretaría Municipal das declaracións sobre causas de posible incompatibilidade e calquera actividade que lle proporcione ou poida proporcionar ingresos económicos, xunto cunha declaración dos seus bens patrimoniais, habendo formalizado esta diante da Secretaría Municipal o 30 de decembro de 2025. Procede, polo tanto, a toma de posesión. Eu, Lidia Barreiro Felpeto, si prometo por imperativo legal e comprométome a defender no cargo de concelleira os dereitos e intereses xerais da veciñanza de Illa de Arousa e do pobo galego. Lidia, podes ocupar o teu asento. Benvida á Corporación do Concello de Illa de Arousa. Continuamos co segundo punto do orde do día, que é unha moción de urxencia presentada polo voceiro do Partido Socialista, que son eu, máis o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, sobre a defensa da igualdade das traballadoras da limpeza hospitalaria nos hospitais comarcais. Vamos a votar a urxencia. Partido Popular. Bueno, só quería dicir que a nosa acaba de non a de dar. Eu non acabei nin de ler, tan siquiera. Pero sí votamos a favor a urgencia. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Concelleiro non escrito. A favor. Partido Socialista tamén a favor. Polo que nos comunican, vai a falar e a defender a moción Carmen Lafuente. Podes acercar aquí.
O servizo da limpeza hospitalaria constitúe un servizo esencial para garantir a hixiene, a seguridade e a saúde das persoas usuarias do sistema público sanitario, así como para o correcto funcionamento dos centros hospitalarios. Nos hospitais comarcais de Cee, Costa da Morte, Barbanza e o Salnés, este servicio está actualmente xestionado a través de empresas privadas, aplicándose convenios provinciais de limpeza. Esta circunstancia provoca que o personal que presta servizo nestes centros teña condicións laborais e salariais inferiores ás das súas compañeiras e compañeiros dos hospitais de referencia das mesmas áreas sanitarias, malia realizar funcións equivalentes. Esta situación supón unha diferencia de trato que non responde a razóns obxectivas nin funcionais, xa que as traballadoras desenvolven o seu labor nos mesmos espazos sanitarios, baixo as mesmas exixencias de responsabilidade, formación e carga de traballo, sen que exista unha xustificación que avale a desigualdade nas súas condicións económicas, sociais e laborais. Compre sinalar que esta problemática xa foi resolta noutros hospitais comarcais de Galiza, como os de Burela e o Barco de Valdeorras, onde o personal da limpeza conta desde hai anos con condicións equiparadas ás dos hospitais de referencia das áreas sanitarias de Lugo e Ourense. Estes precedentes demostran que a equiparación é viable e compatible coa organización do sistema sanitario público. Desde hai meses, as traballadoras afectadas veñen realizando movilizacións e solicitudes formais de reunión coa Consellería de Sanidade e co Servizo Galego de Saúde, sen que ata o momento se producise unha resposta efectiva por parte destas administracións, prolongándose no tempo unha situación que xera malestar laboral e social. Os concellos, como as administracións máis próximas á cidadanía e comprometidas coa defensa dos servizos públicos, da igualdade e do emprego digno, teñen un papel relevante á hora de trasladar ás administracións competentes a necesidade de dar resposta a demandas xustas que afectan tanto as condicións laborais como a calidade dos servizos públicos prestados á veciñanza. O colectivo de persoas traballadoras do Servizo de Limpeza do Hospital do Salnés solicitamos deste pleno do Concello da Illa de Arousa o seu apoio a esta reivindicación mediante voto a favor desta iniciativa coa seguinte acordo. Instar a Consellería de Sanidade da Xunta de Galiza e o Servizo Galego de Saúde, Sergas, a adoptar as medidas necesarias para poñer fin á situación de desigualdade que afecta ao personal de limpeza dos hospitais comarcais de Cee, Barbanza e o Salnés, avanzando cara á equiparación das súas condicións laborais e salariais coas do personal de limpeza dos hospitais de referencia das mesmas áreas sanitarias. Solicitar a celebración dunha reunión entre as Consellería de Sanidade, os Sergas e as representacións das traballadoras da limpeza hospitalaria co obxectivo de analizar e abordar esta situación. Manifestar o apoio institucional do Concello ás traballadoras da limpeza hospitalaria afectadas, recoñecendo o carácter esencial do seu traballo no funcionamento do sistema sanitario público. Dar traslado deste acordo á Consellería de Sanidade da Xunta de Galiza ao Servizo Galego de Saúde, o Sergas. Sin máis, agradecemos ao alcalde, presidente e os seus grupos políticos do Concello da Illa de Arousa a poder achegarnos a este pleno e explicar este conflito. Partido Popular ten a palabra. Sí, como xa dixen antes, isto acabándolo de dar a nós. Se nos avisaran antes, tamén seguramente estaría aquí o noso logotipo, pero aquí teñen a costumbre de avisarnos así sempre con moita antelación. Nada, estamos a favor do que pedides, Bloque Nacionalista Galego. Ben, pois nada, boas tardes, moitas grazas a todas e a todos por estar aquí, obviamente manifestar o noso apoio ao voso traballo que estades desenvolvendo no Hospital do Salnés, bueno, un hospital, eu penso que moi querido por toda a veciñanza da Arousa, a verdad que nos queda un pasiño de nada, e obviamente pois non podemos máis que estar de acordo coa vosa reivindicación, entendemos que a igual traballo, igual salario. Concelleira non escrito. Nada, nos apoyamos vos e vamos a votar a favor.
Pois nada, dentro do Partido Socialista, pois manifestar o noso apoio a todo o traballo que estades facendo dende o Hospital do Salnés e outros hospitais. E nada, estar de acordo. É que non hai moito máis que decir, toda a reivindicación que estades facendo é xusta e é necesaria para a labor que estades facendo é innegable que se vos poida pois, ter nas condicións nas que ahora mesmo estades de desigualdade. Pois nada, se queredes algo máis que añadir, se non, ditaminamos o punto. Partido Popular. A favor. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Concelleiro non escrito. A favor. Partido Socialista a favor, pois queda aprobado por unanimidade dos presentes. Continuamos con rogos e preguntas. Partido Popular. Sí, eu, como ao pleno, non se trae prácticamente nada para debatir, pois vamos a ver se polo menos nos dades resposta a unhas cuantas preguntas. Non sei se queres ir respondendo mellor unha por unha, porque son unhas cuantas. Vanche a quedar atrás, seguro. Vamos a probar, veña. Bueno, o primeiro que queremos preguntar é por que non se celebrou o pleno o viernes pasado, que é cando debería ser. Por que non se nos avisou de que non habría pleno? Nos entendemos que somos parte da corporación. Polo menos avisar, oye, mira, vámonos a pospoñer, porque se foi porque había festivos a semana pasada, tamén os hubo esta. Que se fan as cousas por fastidiar, é que non entendemos, porque non é a primeira vez. É moi fácil dicir, oye, mira, hai festas, vamos a cambiar o pleno. Pero igual, quedamos aí pensando se temos que cambiar nos puestos de traballo, se temos que pedir as horas, se temos que pedir o día, non, cada un que se sabe como poida. Bueno, seguimos con outro tema. Tema das multas. Cantas multas se tramitaron hasta o 31 de diciembre de 2025 polos lectores de matrículas? Cal é o importe que vai a recaudar o Concello con esas multas? Porque os veciños teñen dereito a saber todos eses datos. Ustedes dixían que se irían laxos cas multas e que tamén dixeron tamén que estaban tardando en tramitalas por, abro comillas, non multar a quen non haxa que multar. A frase xa deixa moito que desear, pero resulta que multan a quenes fixeron o que ustedes lle mandaron. Danse de conta da gravedade do asunto? Ou só ven os cartos de todo isto? Ten que andar agora a xente a perder o seu tempo en presentar alegacións para non pagar multas que non deberían de ter? E ainda por riba chegando xa polo oral. Quen e como se soluciona agora todo isto? Hai alguén no Concello para atender estas alegacións? Porque a xente polo camiño di que non hai con quen falar. Queremos recordarlles que no contrato ca empresa das cámaras había a opción de poñer unha oficina para posibles alegacións e nada quixeron. Outro tema. Por que non se nos contesta aos escritos que presentamos? Canto tempo tendes por lei para contestar? Por que seguides obligando a Matías a cambiarse de sitio sin dar contestación ningunha nin motivo? Por que non se cumple ca normativa que di como se ocupan os sitios? Cambio de tema. Polas noticias, porque aquí no pleno xa non se trae nada para debatir, enterámonos de que ustedes queren comprar unha mansión. E de paso, de forma ruín, xa deixaron caer que nós estábamos ao lado dos narcotraficantes, intentando confundir a opinión pública. Ustedes embarullen que nós vamos a seguir sendo moi claros cos veciños. O PSOE
usou durante anos neste concello un camión de bomberos, co que se apagaron incendios, limpáronse camiños, desatascáronse cañerías, etc. Quen donou ese camión que ustedes colleron cos brazos abertos? Por que aceptaron esa donación? Antes interesaba o camión e agora interesa lapidar. Agora xa cerrou Efectos Navales, como outros tantos negocios que cerraron. Pero todos sabemos de quen era Efectos Navales, a que sí? Saben quen era o cliente que máis gasto facía ali? O Concello de Illa de Arousa, agora gobernado polo PSOE e polo Bloque. Que demagogia podemos sacarnos de aí? Nós opinamos que comprar unha mansión non é boa idea, sea de quen sea a mansión. Hai centos de cousas antes que comprar unha mansión. Cantos cartos lle vai a costar aos veciños comprar unha mansión? Canto vai a costar adaptar esa mansión? Cal sería o coste do mantenimento? Hai algún proxecto? Hai algún plano da distribución do que pretenden facer? Ou primeiro compran e despois xa se verá a ver o que pasa? Levaban ustedes nos seus programas electorais comprar unha mansión? O que prometeron, por quinta vez, foi facer un pabellón. De feito, ustedes mesmos denominaron a legislatura como a legislatura do pabellón. E agora pregunto, van a facer o pabellón ou vai a ser outra vez outra promesa electoral para as seguintes eleccións? Fai nada, subiron os impuestos e as tasas unha barbaridade. Decían que por necesidade, que o Consello non daba pa máis. E agora resulta que xa temos pa mansións, somos ricos xa. Pois se temos pa mansións, nós vamos a ir pedindo unha serie de rogos aquí. Que baixen os impuestos e as tasas de forma inmediata. Que se compren arsillas de baño para persoas discapacitadas, aquelas que xa lle pedimos e dicían que eran moi caras, que valían 1.000 ou 2.000 euros, pois entendemos que agora, se estamos para comprar mansións, podemos comprar arsillas esas. Pedimos tamén que se abran os baños do Regueiro, xa o pedimos moitas veces. Antes dicían ustedes que era por falta de ter a quen nos limpar, a quen podría abrirlos. Bueno, pois, se temos pa mansións, podemos cambiar as pechaduras, a forma de apertura, e podemos contratar a alguén para que os limpe. E tamén podemos, se temos pa mansións, quitar toda aquela rela que hai no vau, que é para que se escaralle calquer miniño ali. Podemos cambiar todos eses columpios e poñer uns novos. E xa de paso reparar as tablas rotas que hai no parque infantil do vau. Estamos no 2026 xa. E hoxe non se trae nada pleno. Queremos saber cando van a traer ustedes os presupuestos. Nada máis. Concelleira non escrito. Bueno, eu antes de nada queria lle dar a benvida á nova concelleira, decirlle de paso, que supoño que ela xa o sabrá, que a partir de agora sí pode desempeñar as súas funcións como concelleira. As túas funcións empezan cando tomas posesión, non cando manda Manuel Suárez. E, de paso, pois, decirlle pois, que mire de non discrepar moito co seu portavoz, porque xa veo que lle pasa a que non vai moito de acordo. Concelleira non escrito, son rogos e preguntas, non son aquí divagacións súas. Está o número 6 e o número 7 cantando pola banda, como se di no fútbol. Vamos ás preguntas. Quen atende as reclamacións das multas no Concello? Hai alguén especificamente? Porque o portavoz do BNG a delegan usted polo pueblo, A responsabilidade do alcalde e non está nin para atender aos veciños no Concello cando veñen a reclamar. Volvo a insistir, pois, no meu escrito do cambio de sitio, que xa vai pa un ano que o presentín. En cada pleno, pois, díxeme que sí, hai que responder xa. Xa van alá
8 meses e aquí ainda non responde nadie. Despois, quería saber a importancia que usted como alcalde lle dá ao pleno, porque aquí non ven contenido ningún. É dicir, ustedes debaten, aproban en xuntas de goberno e traennos aquí dacións de conta. Dixo, que importancia lle dá usted ao pleno? Nos aquí pintamos algo cun 43% dos votos nas anteriores eleccións, nos aquí nin pinchamos nin cortamos. Vimos aquí, non se nos notifica ninguna moción que vale que xa trouxeron onte, pero, pois onte, podías chamar, non sei, dá a sensación de que estamos aquí, pois, de alguna forma ninguneados, non? Despois, quería saber, porque ustedes agora, como decía Miguel, falan dunha mansión e dun centro de día, que é do centro de día que o seu partido prometeu fai uns anos nas Laxes? Ese agora xa está olvidado e vamos a facer un novo na mansión. Quería saber tamén que é da piscina climatizada, si está, ou eso xa que está olvidado. Quería saber o pabellón. E despois, pois, teño un rogo que é pois que nas casas baratas das Laxes, de feito creo que hai unha reclamación posta no Concello xa, que unha señora resbalou ali e casi se manca, polo limo que hai nas Laxes, non? Diante das casas, ali das casas baratas, que si se pode facer o favor, que se pase por ali e que se limpe, porque debe de estar pois, con limo e a xente resbala. Vale, atendendo os rogos recibes, empezando xa polo final, ese rogo das casas baratas, temos constancia estes días del, xa se dou aviso a obras para que, bueno, pois, para que revisen eso que acaba de comentar e que se lle dea pois un lavado a esa praza, non? Por demais, empezamos. Viernes, porque o viernes pasado non se convocou o pleno. Como é costumbre neste Concello, o primeiro jueves era no seu momento, ahora é o primeiro viernes, de cada mes impar, pois se fai un pleno, ou se fai o pleno ordinario. E como é a costumbre é que os plenos de Navidad, do día, neste caso cadraría o día 2, pois pásase ao seguinte. Eu estou esperando tamén a que o presidente da Mancomunidade, cando convoque os plenos, cando ele sale de dentro, que neste caso non é convocalo cando me sale a mí de dentro, sino como é ordinariamente, pois tamén avise e diga, mira, este mes non vai haber pleno, máis que nada por organizarnos tamén, sabes? Porque tamén temos vida aos demais. Multas, cantas hai? Pois creo que o saben vostedes mellor que mí, porque eu ainda non o sei. Multas, que máis? A maioría moitas das multas pois son problemas de transcripción, é dicir, ou vaila unha letra ou vaila un número. Por iso se están recollendo ese tipo de alegacións. E é verdad que é moitísimo menor volume, pero moitísimo menor, sí que hai algunhas multas que están erradas e que se están dando solución. Por que non se contestan os escritos? Por exemplo, a última vez que ustedes meteron un escrito neste Concello foi co tema do pleno anterior extraordinario que montaron e se contestou eses escritos xa antes de que se fixera nada, pero bueno. Casa de Marcial, neste Concello, vou decir clara e alto, que para que me escoiten, a ver se o entenden algún día, non vou permitir, se eu estou neste Concello, e creo que podo falar pola voz do Bloque Nacionalista Galego, creo, non vamos a consentir este goberno que eso se
esa casa sea un hotelito con encanto, que poida o día de mañán que salga a concurso, que salga a subasta, se converta nun hotelito con encanto ou algún testaferro se quede con esa vivenda. Polo que este Concello, se pode, dentro das súas posibilidades, vais a facer con esa vivenda. Para facer o que non é un centro de día, sino a nosa idea é unha acabo primeiro, con outras palabras. A idea é mezclar non, que estean as dúas generacións, tanto os xóvenes como os maiores, dentro nas mesmas instalacións e que uns poidan disfrutar das instalacións que ahora mesmo existen exteriores e outros tipo residencia para as persoas maiores. O resto son robos que se aceptan e pouco máis. Quen atende as multas? Pois a policía local e este alcalde está todos os días no despacho atendendo a xente sin ningún tipo de problema. Así, non sei como se nota que hoxe creo que hoxe nin viñestedes ao Concello a buscar os papeliños, pois pudestedes, se o viñestedes, que creo que non, pois pudestedes comprobar que este alcalde recibe a xente a todas as horas e en todo momento. Tanto por teléfono como por vía presencial. Contenido do pleno. O pleno que importancia lle dou eu ao pleno? Pois a que ten, a que está regulada dentro da lei de bases de régimen local. Agora eu pregúntome, que importancia lle dan ustedes? Porque mocións non traen ninguna. Só presentan, fan mocións, plenos extraordinarios, como ben se lle dixo, como no anterior, para cobrar o changüí, e se acabou. É o único que fan, porque mocións aquí hai que non presentan. O robo das casas baratas das Laxes recollido, e o tema de pabellón, estamos pendentes da subvención que se pideu ahora mismo do Plan ESTA para adquirir os terreos para o pabellón para facer, de desarrollar toda a área deportiva. Unha vez de que se nos dé ok, comezaremos con todo o procedimento administrativo. Sin máis puntos na orde do día, Bloque Nacionalista Galego. Grazas pola benvida e antes de nada dicirlle ao concelleiro non adscrito que sobran os consellos de dubidosa intención, que teño criterio propio. E, comentar que xa foi celebrado un pleno para debater únicamente esta cuestión a que fixo alusión, que, por certo, costou 1.500 euros ás arcas municipais, tan preocupados que están polo aforro. Simplemente quero dicir que nas actividades propostas para o 25N actuei sempre como colaboradora, non como concelleira, que quede claro, porque eso afirmáchedes nalgún medio e nas redes sociais, terxiversando a verdade, e non é certo. En ningún sitio aparece o meu nome asociado de concelleira, que quede claro. Organizamos as actividades do 25N, que nos parece unha data moi importante, que non podíamos deixar pasar, e convidamos a participar nelas a todo o pobo, convite que vos ignoráchedes, porque o que nos interesa, o que interesa ao BNG, son as persoas. Nos vimos aquí a traballar polo ben da xente e do pobo de Arousa. Nada máis. Eu, algunhas preguntas que se fixeron na parte que me toca, respecto dos orzamentos, trasladarlles que están prácticamente moi adiantados e se todo vai ben, seguramente no pleno ordinario de marzo traeremos os orzamentos do 26. A respecto das dimisións que se produciron no grupo municipal do BNG, igual ten vostede máis que ver ca min, pero bastante máis. Home, que veña vostede agora a defender a unha persoa que lle negaba a palabra, que lle ten pedido ao alcalde que lle dixese que non se dirixise a vostede, xa hai que ter cara. Eu aquí o único concelleiro que vexo que entrar pola banda é a vostede, pleno tras pleno. Concelleiro non adscrito.
Eu non defendín a nadie, eu só dixo que contigo non aguanta nin os teus. Alcalde non respondeu, mira, nin ao tema do camión que lle fixo Miguel, nin respondeu a por que non se me contesta a min ao meu escrito. En canto á intervención que acaba de ter a concelleira do BNG, pois ela actúa como colaboradora, pero a min personalmente a invitación para os actos do 25N chegaronme dun correo electrónico dunha tal Lidia Barreiro. Non me chegou de nadie do Concello, nin do alcalde, nin chegoume dun correo electrónico de Lidia Barreiro. Colaborou usted enviando os correos ou as invitacións desde a súa conta. Entonces, quero decir aquí que non se transgiversen as cousas son como son. Usted, pois, entendo que actuou así pois porque o seu portavoz isto parece o patio da casa de Manuel Suárez e as cousas non son así. E o alcalde, pois aquí fixeronse unha chea de preguntas e usted responde ao que lle interese e ao que non, porque eu tamén lle preguntín polo centro de día que o seu partido prometeu nas Laxes. Como che volvo a repetir, Miguel preguntouche polo camión de bomberos que se lle donou a este Concello e que se aceptou sempre. Nada, usted pasa o filtro e responde a donde cree que pode e a donde non, pois acabase o pleno. Certo. Centro de día. Ao lado do centro de saúde reformado, que había un convenio firmado ca xunta do bipartito, que vostedes nada máis chegaron ao goberno votaron abaixo. Ese mismo. Nós nunca estivemos no goberno. Estou falando, non está falando usted. Eses mismos, porque usted, hasta fai 2 días, viña polas siglas do PP, despois votaron, ahora queren, no mañá non votan. Bueno, eso xa cousa á parte. Pero, o dito, en ese mismo centro de saúde, donde se iba a realizar o centro de día, donde o centro de saúde que estaba proxectado 1,5 millón de euros, que era ao lado do instituto, que nada máis chegar o Partido Popular á Xunta de Galicia e dou unha patada, vamos reformar aquí, vamos facer un ascensor no que non colle ninguna camilla, ese mismo, o que está falando vostede, ese mismo. Bueno, pois creo que eleccións son xustas. Sin máis puntos na orde do día, damos por rematado Pareceme recordar Sin máis puntos na orde do día, damos por rematado o pleno ordinario.